De novo, un raio causa estragos no gando vacún en Galicia. Desta volta foi en Ourense, no concello de Baltar. O raio impactou contra unha árbore baixo a que estaban 4 vacas preñadas. Morreron as 4 e aínda puido ser peor, segundo o seu propietario. Da lá, de Meaus, daqueles povos da lá, e veu cruzando así todo o traveso, foi que era Portugal, e caíron unhas rayos por allí, e deulle nun carballo e calcinou as 4 vacas. Ya había 23 no lote, e a sorte foi que as outras estaban un pouco alá máis abaixo e só estaban estas 4 allí, senón sería a desgracia moito máis grande. Saúdos, boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste xoves 26 de febreiro. Os equipos de emerxencias tiveron que empregarse a fondo para controlar un incendio registrado esta noite nun piso do barrio coruñés dos Mallos. Trátase dunha vivenda ocupada de xeito ilegal, segundo explican os veciños. 2 persoas foron trasladadas ao hospital e varios residentes tiveron que ser realoxados. Investígase se puido ser un lume intencionado. Esto estaba lleno de llamas. Empezaron a gritar que fuego y era que esto estaba incendiado. Que fuego y arriba es como un tipo narcopiso y había mucha gente ahí como drogándose y empezaron a bajar por las escaleras y a gritar y a asfixiarse. Entonces cerramos la puerta y tapamos todo y salimos ahí a la terraza. Yo es que llegué y ya había pasado, es que todos los días, a mí no me extraña, lo raro es que no se muera nadie. Completamente anegado e coa auga a unha altura de case 2 metros. Así é como está o garaxe dun edificio de vivendas de Cangas. O aparcadoiro subterráneo leva inundado 15 días. A máis de estar inutilizado para agardar os coches, a auga tamén afecta os ascensores e mantense en luz a zona das escaleiras. Os veciños urxen unha solución. Está previsto que un mergullador acceda a ese espazo e reactive as bombas de achique. No tenemos ascensor, tampoco hay luz, la compra subir y bajar, la niña de 10 años que tengo que bajar la bicicleta a cuestas, esto es intolerable. Se cogieron otras motobombas nuevas, 2 también muy potentes, de gasolina, y no fuimos capaces de vaciarlo. Se vaciaba y al poco volvía a subir el nivel. Pero sobre todo me parece un problema sanitario. Esta auga aquí acabará por, no sé, enfermarnos. Hoxe declara no xulgado número 3 de Vigo o xefe da policía local polo caso do accidente mortal dos Altamontes durante as festas de Matamá no ano 2024. Lembren que morrera un mozo que saíra despedido ao romper un dos brazos da atracción, que non contaba con permiso municipal para estar no campo da festa. Tratan de averiguar se a policía local tiña orde ou non de precintala antes do inicio das celebracións. O mal estado do firme da Nacional 540 cheo de fochancas non deixa de sumar reivindicacións. Os que alzan a voz agora son os propios axentes da Garda Civil. A Asociación Profesional Independentes destes profesionais alerta da perigosidade que presenta esta vía. Ademais de deixar unha roda no asfalto, aseguran que hai perigo de accidente. Creen que urxe que se acometa a reforma integral do firme. Incrementouse exponencialmente o número de actuacións e de avisos por este tipo de feitos. Por sorte, a inmensa maioría son solamente danos materiais, pero bueno, todo debido principalmente ao estado das vías. Que consellos se poden dar? Evidentemente, a minorar a velocidade, se nos precede algún tipo de vehículo, incrementar a distancia de seguridade, non invadir o sentido contrario. Primeira parada nas estradas, accidente mortal no concello lugués de Taboada. Un home perdeu a vida e outro está, Xoel, ferido grave. Si, Raúl, todo aconteceu pasadas as 8 da tarde deste mércores neste punto no que nos atopamos na Estrada Nacional 540 que conecta as cidades de Lugo e Ourense, a altura deste quilómetro 41, xusto na entrada ao núcleo urbano de Taboada, producíase esa colisión frontal entre 2 turismos que requiriu da intervención de GES de Monterroso, tamén da Garda Civil de Tráfico, de Protección Civil, así como dunha ambulancia do 061. Precisamente foron os servizos sanitarios os que intentaron reanimar a vítima, pero nada poderon facer por salvarlle a vida a este home veciño desta localidade de 53 anos que deixa unha muller viúva e 2 fillos orfos. A outra vítima implicada neste sinistro foi outro home veciño de Lugo que resultou ferido de gravidade e que foi trasladado consciente en ambulancia ata un centro de saúde.
Sentí un pequeno golpe, así, blum, un seco. Pues empezamos a cenar, seguimos cenando, e chamoume miña irmá, dixo, oye, mira, que hai un accidente aí enfrente onde salides vos da casa e tal. Salimos para fora e xa vimos luces, baixamos para baixo, e, bueno, xa vimos os dous coches enfrente un ao outro, o sea que foi o choque totalmente frontal. É reto, ou sea, é reto, é unha media curva, pero é que eu non sei o que lles pudo pasar. Unha cousa durísima. Eu outro chico non sei como iría, porque sei que iba grave tamén. Este accidente tivo lugar na Nacional 540, unha estrada sobre a que pesan anos de reivindicacións dos usuarios para que se acometa a reforma integral do firme. Unhas queixas ás que se acaba de sumar a Asociación Independentes da Garda Civil, que alerta da perigosidade que presenta esta vía polo estado da calzada. Nalgúns tramos da Nacional 540 a pericia o volante é imprescindible para sortear as fochancas e non deixar unha roda no asfalto. Pois habitualmente son as picadas das rodas, tamén danos nas llantas. Nalgún outro caso, como se desprende gravilla, pois pode haber ao mellor arañazos na carrocería. Incrementouse exponencialmente o número de actuacións e de avisos por este tipo de feitos. Por sorte, a inmensa maioría son solamente danos materiais, pero bueno, todo debido principalmente ao estado das vías. Tamén, por desgraza, pode ter consecuencias moito máis graves. A dirección do vehículo pode sufrir unha desviación importante polo impacto cunha focha e sair o coche despedido. Débese extremar a precaución. Queda dúda moitas veces de si evitala, atravesala polo medio, etc. Entonces, que consellos se poden dar? Evidentemente, aminorar a velocidade, si nos precede algún tipo de vehículo, incrementar a distancia de seguridade, non invadir o sentido contrario, non facer maniobras bruscas, nin frenazos nin aceleracións. Os usuarios levan anos queixándose do mal estado da vía e reclamando unha renovación integral do firme que nestes últimos anos se acometeu nalgúns tramos. Na meirande parte da estrada vaise tirando corrementos que de pouco serven con invernos chuviosos como este. As fochancas volven ao seu. Pídese unha mellora importante da Nacional 540, que é unha vía fundamental que conecta coa provincia de Ourense, e que xa leva mal desde hai varios anos, e a raíz destas borrascas que tivemos estes días, pois podemos comprobar todos como empeorou notablemente e que tamén require moito a nosa presencia. Unha obra aprobada polo Ministerio pero que non acaba de executarse. De momento, coa tregua das chuvias, estánse realizando traballos de rebacheado no treito de Calde, un dos que estaba máis deteriorado. Un camioneiro saiu ileso tras o incendio da cabina do seu camión. Ocorreu na A6, á altura do Concello das Nogais, no carril sentido a Coruña. As lapas podían verse a varios kilómetros. A rápida actuación dos bombeiros fixo que o lume non se propagase ao remolque do vehículo articulado. Investigan as causas, pero todo apunta ao reventón dunha roda. Na zona onde se produciu o accidente hai varias fochancas no firme. O accidente obrigou a cortar a estrada nese punto durante hora e media. Hoxe estaba prevista a declaración no xulgado do xefe da Policía Local de Vigo polo caso do accidente mortal na atracción dos Saltamontes. Alejandro rematou xa esa declaración. Pois polo momento, Raúl, esa declaración non rematou, unha declaración que foi solicitada polo abogado da familia en a que se quere facer fincapé nun aspecto clave para a investigación deste caso, porque esa atracción, porque ese Saltamontes estaba a funcionar e non estaba precintado, malia non ter a toda a documentación requerida. O seu testemunho chega despois de que xa pasasen por aquí por estes xulgados tamén a concelleira de Festas e de Seguridade ou tamén o xefe da área de seguridade deste Concello de Vigo. Lembremos que este caso aconteceu en agosto do ano 2024, cando un brazo dese Saltamontes rompeu deixando unha persoa falecida. Empezaron a gritar que fuego y era que esto estaba incendiado. Que fuego y arriba es como un tipo narcopiso y había mucha gente ahí como drogándose y empezaron a bajar por las escaleras y a gritar y a asfixiarse. Entonces cerramos la puerta y tapamos todo y salimos ahí a la terraza. A Garda Civil busca o home que atracou onte unha sucursal bancaria en Mondariz. Foi contra as 2 da tarde, entrou cunha pistola, non se sabe se real ou simulada, e cunha careta ocultando o rostro. Atou con bridas os empregados e levou cartos en efectivo. Aínda non transcendeu a cantidade. A Garda Civil segue buscando o atracador, recadando probas e testemunhas que permitan identificalo e investigan se actuou só ou se había algunha persoa agardando por ele.
Na Coruña, 2 persoas tiveron que ser hospitalizadas por inhalación de fume tras un incendio no seu inmoble a noite pasada. Trátase dun edificio que conta con algunha vivenda ocupada de xeito ilegal onde supostamente venden droga polo miúdo, pero tamén hai veciños que pagan un alugueiro e creen que o incendio foi intencionado. Inhabitable, así quedou este inmoble dos Mallos onde este mércores, contra as 9:30 da noite, se declarou un lume. Esto estaba lleno de llamas. La chica que vivía en el frente de mi piso sacó unos colchones y se le dijo ayer que botara esos colchones porque podía pasar algo. Para que se prenda un colchón y esto estaba lleno de agua, entonces si está lleno de agua y hay 2 colchones parados, estaban aquí parados, entonces alguien le prendió candela. Eso no hay de otra. Ese edificio está lleno de ocupas, drogaditos, ¿no? Y entran más de 100 personas en todo el día y en toda la noche. Entonces, creo que están vendiendo. Empezaron a gritar que fuego y era que esto estaba incendiado. Que fuego y arriba es como un tipo narcopiso y había mucha gente ahí como drogándose y empezaron a bajar por las escaleras y a gritar y a asfixiarse. Entonces cerramos la puerta y tapamos todo y salimos ahí a la terraza. Y el humo, pues a lo que usted abre, esto es como si fuera un ventilador allá y claro, eso mete la candela para allá y se prendió y ahí está, pues mire el resultado de los contadores se quemaron y ya pues ahí, aquí ya no se puede vivir. Ahora está súper dañado el edificio, no tiene luz. Os servizos de emerxencias chegaron rapidamente ao inmoble e extinguiron as lapas. Tamén axudaron a baixar á rúa a varios veciños. Estaba con mi bebé de 1 año y con mi hijo de 9, entonces pasamos ahí un momento bastante feo. Y fue un susto muy grande, más que todo por el nervio de los niños y eso, y que pensábamos que íbamos a tener que pasar al otro edificio o algo, pero no. Fueron momentos de mucha angustia, demasiada angustia. Esta familia asegura que aquí era complicado vivir e tamén que non lle é doado atopar outro fogar. Sí, pero es que no encuentro piso. En una inmobiliaria nos cobran 900 euros por darnos un piso, un ático. En el otro me cobran 300 por buscarme un piso. Por mor do lume, 2 persoas resultaron intoxicadas por inhalación de fume e tiveron que ser trasladadas en ambulancia ao CHUAC. Noutro barrio da Coruña, dos Rosais, hai preocupación pola recente ocupación dunha antiga sucursal bancaria abandonada. A policía acudiu o martes a petición dos responsables da entidade propietaria do inmoble, pero non puideron desaloxar os 2 moradores porque demostraron levar varios días instalados. Os veciños permanecen expectantes, aínda que de momento non xeraron problema ningún. O local está ubicado na confluencia da Ronda de Outeiro coa rúa Manuel Azaña. Albergou unha sucursal bancaria, pero leva 10 anos abandonada e segue tendo subministración eléctrica, un atractivo para as persoas en teito. Xa ocuparon hai tempo, desaloxáronos e desde hai uns días no local refúxanse ao menos 2 persoas, aínda que un dos ocupantes decía estar só e molesto porque a xente os asexara. Estou consumido, non vou salir daqui e isto va a acabar moi mal. Estás ti solo ou solo? No barrio a situación suscita opinións encontradas. La policía vino ayer y no pudo echar, bueno, no los echaron, porque ellos dijeron que llevaban muchos días ahí. La preocupación, ¿cuánto tiempo van a estar ahí? De momento hay 1 o 2 que se sepa, pero ¿cuántos van a acabar viniendo? Porque esto es un efecto llamada, es un local muy grande y ¿qué? Y hay que comérselos con patatas. Aquí ya lleva igual 1 año o algo más, personas así que duermen y tal, pero a mí personalmente yo nunca vi ningún conflicto ni nada. De hecho, yo voy a trabajar temprano, aún es de noche. Sempre preocupante. Eso non debía estar permitido, pero de momento pois non hai maneira de poder arreglalo. É negativo para todo o pueblo que é moi tranquilo aquí, Es gente que no tenía dónde vivir y que se busca la vida como puede. Eso no es bueno que haya gente que esté en esa situación, pero entiendo que tienen que buscarse la vida de alguna forma. Mejor que dormir en la calle al frío puede ser cualquier cosa, pero no sé, algo tendría que hacer quien pueda hacerlo para poder evitar estas cosas y que esta gente no tenga que buscar estas soluciones. Moi preto hai un albergue da institución benéfica Padre Rubinos e unha parella sen fogar comentábanos que non hai prazas abondo e por iso se producen estas situacións. Non temos onde ir, no albergue hai moitísima xente, no albergue xa non hai plazas, hai xente que leva pedindo plazas bastante tempo e non hai plazas, a verdad, e non nos queda outra que buscar onde podamos. O que si, a miña parexa e eu nunca ocupamos ningún lado, sempre miramos un sitio que sea decente, pero que non poda molestar a xente que vive no centro ou ali.
E cando se fala de ocupación sempre hai quen intenta sacar rédito da preocupación social que xera. Un incendio deixou sen fogar unha familia da parroquia de Rutis en Culleredo. O lume orixinouse de madrugada nun colchón e estendeuse rapidamente por toda a vivenda. Os 3 habitantes lograron salvar a vida, pero un deles resultou ferido con queimaduras nas pernas. Carmen logrou salvar a vida, pero non o seu fogar. O lume devorouno esta madrugada despois de que un colchón comezara a arder na habitación dun dos seus fillos. Estaba ardendo o colchón, además había unha roupa, algo ali que debeu de tirar el, porque viu o lume. Eu fun por agua, botei unha manta encima, ainda debeu ser peor. E saqueino dali, dixen, sal de aquí, que isto... Saíron... Estaban dormindo, a correr, porque dentro había unha fumalleira que metía medo, ainda non sei como deron salido. Saíron co posto e intentaron sufocar as lapas con mangueiras antes de que chegaran os bombeiros. Xunto a eles chegou tamén unha ambulancia que trasladou ao hospital ao seu fillo. Sei que ten unhas queimaduras nas rodillas e estaba en xoque, estaba... E non sei máis nada, levaron nunha ambulancia. Malia os esforzos dos equipos de emerxencias, o lume avanzou moi rápido. A casa ardeu case por completo ante a ollada de familia e veciños. Eso camiñaba que daba gusto, porque eso, depois pegaban uns tiros e os cristales, porque non resisten dentro, claro, tanta temperatura. O tellado tamén saliu polos aires. Quedaron sen fogar e non poden volver a entrar nel porque hai risco de colapso. O peor é que xusto este ano deran de baixa o seguro. Porque os seguros das casas que teñen madeira son astronómicos. E dixen, non, mira, non quero máis seguro porque ten a casa 125 anos, nunca lle pasou nada, non lle vai pasar agora porque lle quito seguro, mira ti. Esa é a lei de Murphy, sabes? Pasarán uns días en casas de familiares á espera de atoparen unha solución que lles permita sair adiante despois desta desgraciada madrugada. O garaxe dun edificio de Cangas leva 15 días anegado con case 2 metros de auga. A máis de estar inutilizado para agardar os coches, a auga tamén afecta os ascensores e mantense en luz a zona das escaleiras. Está previsto que entre un mergullador para intentar activar as bombas de achique que non funcionan. Os veciños urxen unha solución. E a entrada do garaxe agora baixou algo o nivel, pero a auga chegou a unha altura de case 2 metros. Buscan unha solución urxente porque levan máis de 15 días sen poder utilizalo. Se cogieron otras motobombas nuevas, 2 también muy potentes, de gasolina, y no fuimos capaces de vaciarlo. Se vaciaba y al poco volvía a subir el nivel. Entonces ahora también lo que estamos viendo es de que entre un buzo con un traje de neopreno que vea las motobombas del foso se están funcionando ou non, a poder achicarlo. É o número 4 da Rúa Noria. Estiveron sen luz e non poden usar o ascensor. Maiores dependentes e nenos que se senten atrapados nas súas vivendas. La compra subir y bajar, la niña de 10 años que tengo que bajar la bicicleta a cuestas. Hai xente con dificultades de mobilidade, hai xente que vive moi arriba e que ten moitas dificultades a baixar a rúa. Temos que pensalo. No portal hai auga estancada no oco das escaleiras, conviven cun cheiro e cunha humidade insoportables. É un problema xa de saúde pública, esta auga está xa totalmente putrefacta e non sei se haberá tamén algún resto fecal que xa tivemos neste edificio. Algúns propietarios de pisos alugados temen perder os seus inquilinos. El inquilino dio a insinuar que si esto no se soluciona, que va a tener que pensárselo de estar aquí. O garaxe, que parece unha piscina, non pode usarlo. Os comercios que están en riba deste garaxe tamén están afectados pola humidade e o cheiro. Que temos moita humedade, porque son moitos días e hai un cheiro que a verdad, cada día pola mañán hai que botar ambientadores, hai que ventilar. A proximidade do río Bouzós, a chuvia e a marea alta conxugáronse, pero os veciños cren que hai algo máis polo que lle piden ao Concello que abra a rúa para revisar as canalizacións. Pois tamén a acumulación de auga por mor dos temporais provocou o afundimento dunha céntrica rúa en Nigrán. A fochanca que se abriu afecta os 2 carrís do vial que tivo que ser cortado o tráfico para poder reparalo e evitar riscos. Os traballos non son doados, xa que a vía está construída sobre un regato.
Non é a primeira vez que se produce un afundimento nesta rúa de Nigrán, porén a última fochanca que se abriu foi moito máis grande, cun risco evidente para condutores e peóns. Isto xa afundiu hai casi 2 anos, ou 2 anos, habrá. Pero, bueno, o Ayuntamento lle botou aí un pouco de asfalto, rellenaron o burato e lle botaron un pouco de asfalto e quedou así. Pero despois foi se fundindo outra vez, volveron a rellenar. Ya la semana pasada, o a lo mejor hace 15 días, estaba hundido el lado de allí de la carretera. Estaba vallado, pero como un socavón, estaba todo, el asfalto y todo hundido. Fíxose un buraquiño, ali donde están os señores, e despois engrandeceu máis, taparon, no? Pero agora rompeuse definitivo. Si pode caer algún coche abaixo, no? A acumulación de auga por mor dos temporais parece estar detrás do afundimento. Como yo, es muchos años y falta renovarlo. Debió ser de la lluvia, me supongo. Este ano foi moita chuvia. Choveu moito e moita agua, ven un regato por aí. Dase a circunstancia de que a vía está construída sobre un regato, os operarios xa traballan para reforzar a súa canalización e repoñer o asfalto. Sí, da regatas de antes, porque como ahora nadie trabajo no campo, el regata está un problema. E teñen moitas dificultades porque lleven moita agua. Levan os homes aí pasado uns apuros, estes días atrás viña un caudal de agua grandísimo. E talle costando traballar aí, porque buscan o tubo, a barranca se tapa, A mí o que me gustaría que se descubrira a fonte que está máis arriba. E aí había un lavadeiro. Mentres duren as obras, a rúa permanecerá pechada ao tráfico e os veciños deben usar outras alternativas. A intención do Concello é reabrila en canto sexa seguro circular por ela. No Hospital do Salnés agrediron unha médica, un vigilante de seguridade e un policía. Foi un home que chegou ao centro visiblemente alterado con síntomas de intoxicación. Cando o atendían en urxencias foise contra a doutora e logo contra o vigilante. Cando chegou a policía para reducilo, agrediu tamén un axente no forcexo. Finalmente houbo que sedar e intubar o home para estabilizalo. Xa presentaron denuncia polos feitos. A Xustiza dalle a razón aos praceiros de Ourense no seu conflito co Concello sobre os postos provisionais que ocupan dende que comezaron as obras no edificio da Praza de Abastos. Rivero, en que se basea o xuiz? Considera o xuiz que o desafiuzamento podería causar perxuicios de imposible ou difícil reparación. Segundo o magistrado, o non estar rematadas as obras da reforma da Praza de Abastos, o obligar os comerciantes ao traslado sería darlle as costas a 200 familias que viven do que xenera este centro comercial. Por eso paraliza o desafiuzamento promovido polo Concello de Ourense e que pretendía que os placeiros abandonaran estas instalacións no prazo dun mes. Dentro do ano 2018 que se proxectou a reforma da Praza de Abastos, de maneira ocasional trasladáronse a estas instalacións da Alameda nas que siguen na actualidade. Sabedes que nos querían desahuciar e queríanos botar para a calle. Somos moitas familias e crees que eso non é coherente, vaya. Estamos encantados da vida, claro, por lo menos hasta que se nos arregle o que está todo sin arreglar, porque por dentro está exactamente todo sin facer. O auto de ayer que fixo o xuez é contundente no que dice claramente que a Praza de Abastos non está acabada. As obras para resolucionar eso costan en torno a 2 millóns de euros. A Xunta está disposta a poñer 1.400.000, a Diputación está disposta a poñer 400.000. Nos, os praceiros, sin ter por qué, estamos dispostos a poñer 200.000 euros para que se solucionen todo. Ainda hoxe non acabamos de entender, habendo os cuartos, por que non se pode solucionar. Vía no comezo do Galicia Noticias, un raio fulminou 4 vacas en Baltar que ademais estaban preñadas. Os animais pacían nun lameiro da Boullosa e refuxáronse dunha treboada pasaxeira debaixo dun carballo. Como estaban en terreo moi húmido, o alustro calcirounas ao momento. O gandeiro calcula as perdas en 20.000 euros. Refugiáronse neste árbol e que nese árbol, e como é todo húmedo o chan, pois electrocutónas a todas. Está queimada hasta aquí adiante, e aí a perna, o ubre queimou todo, ves? O raio fulminou as 4 vacas preñadas que buscaban refuxo pe dun carballo dunha treboada pasaxeira. E foi por as raíces do árbol e por eso aquela que está lá máis lonxe tamén electrocutou.
Por sorte o gandeiro non estaba, salvouse. Avisou un veciño cando as viu xa mortas. Estuve ás 11 e pico, viñe traer erva. Estaba todo ben, pero depois veo a tormentesa que durou 5 minutos, veo cruzando así todo o traveso, foi cara a Portugal, caíron unhas rayas por allí, e deulle no carballo e calcinou as 4 vacas. Ya había 23 no lote, e a sorte foi que as outras estaban un pouco alá máis abaixo e só estaban estas 4 allí, senón sería a desgracia moito máis grande. David Pérez Rego ten en total 158 cabezas, vacún en extensivo polos montes de Baltar, que venden na súa maioría o mercado de carne de Silleda. Hai 10 anos que se dedica a gandeiría tras quedar coa explotación dos seus pais. Valora cada vaca nuns 5.000 euros, nunca levara tal pau. Estos son conjuntos mestizos, son cruces de blondi con asturianas e con limosín. É unha pérdida bastante grande, porque estes animales hoxe no mercado igual andan en cerca de 20.000 euros, tal como estaban preñadas de 7 meses e pico. Xa onte pola tarde un perito do seguro agrario que ten estivo aquí, pero o propietario dos animais sospeita que non llevan pagar o valor real das vacas. Nós temos aí uns seguros que non sei se nos cubrirán ou non nos cubrirán, que é por meteorología. E, bueno, pues, algo darános, pero aunque nos di non van dar o valor que teñen os animales. Nin o valor sentimental que temos por iles tampouco, porque isto estamos los criando nós, intentando mellorar a raza, e sempre criamos de vacas das millores e dos millores touros, para mellorar a genética. Un alusto mortal para estas 4 vacas e as súas crías, que sen dúbida é a noticia da Boullosa por moito tempo. Tapasconas. Ten un nombre un pouco raro, pero bueno, é un peixe pequeniño e moi rico. Peixe branco, para facer a plancha sin máis nada. O IES de Foz está a celebrar os seus campeonatos de baristas e de cata de escolas de hostalería. Nestes certames de renome internacional participan alumnos de 26 centros de España, Italia e Portugal. Coa celebración do Campeonato de Baristas e de Cata do seu Instituto de Ensino Secundario, Foz convértese eses días na capital europea do café. Non en van, nestes certames concursan alumnos de 26 escolas de hostalería, 24 de todo o ámbito estatal e outras 2 de Portugal e de Italia. El certamen este es muy reconocido a nivel internacional, diría yo. Es el campeonato más importante de escuelas de España, a nivel España también. Yo vengo de Palma de Mallorca, soy estudiante de la Escuela de Hostelería de las Islas Baleares y bueno, yo he traído un café que se llama Orangutan Coffee, viene de Indonesia. Es un café que sigue un proyecto sostenible, es decir, se está procurando mantener prácticas sostenibles en el bosque tropical, también se está colaborando con las pequeñas familias caficultoras de la zona y también se está protegiendo una especie en peligro de extinción muy reconocida como es el orangután de Sumatra. Estes concursos, organizados polo Instituto Fócego, celébranse dende hai xa 18 anos. Como novidade, nesta edición céntranse exclusivamente no alumnado das escolas, prescindindo do campeonato de baristas profesionais. O certame de profesionais era algo que coincidía no tempo con outro importante que había en Madrid, entón pareceunos mellor centrarnos só nas escolas, que nosotros somos, e darlle máis visibilidade ao de escolas. Nós o que queremos é poñer en conocemento e demás, en valor, este produto e ao mesmo tempo que salgan vos profesionales preparados ao mercado laboral e ao final, de todo isto, nos beneficiamos todo o mundo. Doutra banda, ata 11 firmas cafeteiras acoden para amosar os seus mellores produtos nesta cita aberta ao público. Hoxe estivemos nunha tenda de alimentación das de toda a vida no barrio de Galeras, en Santiago. Íamos á procura dun peixe que só se pode mercar nestas datas e que ten un nome, vano escoitar, ben curioso. Hoxe é un bo día para chegarse a unha peixería e descubrir novas especies con nomes tan curiosos como este. Tapasconas. Ten un nombre un pouco raro, pero bueno, é un peixe pequeniño e moi rico. Peixe branco, para facer a plancha sin máis nada. O nome sí, choca un pouco.
Esta tenda leva case 4 décadas aberta no barrio das Galeras. A remuda xeracional trouxo consigo moitos cambios. De ser unha peixería pasou a darlles aos seus clientes unha oferta máis completa, baseada sobre todo nesa familiaridade que ofrecen. Eu aquí conozco a todo o mundo polo nombre, conócolle o nombre dos fillos, dos pais, sei os problemas que ten, ao mellor chegas a unha tenda grande e é máis fría. Polo produto e pola cercanía e polo trato tamén da xente que está aquí. As tendas de barrios sobreviven nas cidades grazas á proximidade e á familiaridade coa que tratan os seus clientes. Este é un dos seus segredos para manterse durante tantos anos. Como consigues? Pois traballar con cariño, terlle aprecio aos clientes, e conocelos, preguntar as súas necesidades, non enfadarse por nada, porque a veces a xente ven cos seus problemas do traballo, problemas familiares, contancho a ti, ser un pouco psicólogo. Tradicional e de barrio, pero adaptándose aos tempos e botando man das novas tecnoloxías. Moito máis cómodo porque moita xente encarga no seu día anterior o que quere para o seguinte día. Entón miramos, comprámoslo, traémoslo xa por encargo e ten o peixe que queren. A parte van vindo, mandanos un mensaxe do que queren, preparámoslo ben, recólleno e listo, non esperan aquí para nada. Pídeme un peixe concreto, digolle, pois mira, vou intentar buscarcho, vai o meu home a ribeira, busco, rebusca e o que faga falta. Pídeme, non sei, un yogur ou calquera cousa, eu busco yo. Tendas de barrio que continúan xeración tras xeración porque ofrecen un trato próximo e un produto de calidade, pero sobre todo porque dan vida a eses barrios. Faltan aínda algo menos de 6 meses, pero a eclipse solar de agosto xa se deixa notar na Mariña. Cada vez son máis as persoas que queren asegurarse aloxamento nesta zona para gozar dun fenómeno único. Os negocios levan tempo atendendo reservas para ese día. En algúns casos xa teñen cuberto o 60% de prazas. Cando o día está chuvioso custa pensar no verán, pero o certo é que este ano as reservas de aloxamento para agosto están sendo cada vez máis solicitadas. A razón, o eclipse solar. A Mariña é un dos lugares nos que se pode gozar deste acontecemento. Notamos un incremento máis ou menos de un 20% para ese día, para el 12 de agosto, que se nota mucho más en los apartamentos, en lo que son los apartamentos, que lo que es en el hotel de apartamentos. Tenemos el 70% de 62 apartamentos. Y en el hotel habrá unas 50 habitaciones, en el 4 estrellas superior. Ao recorrer o establecemento comprobamos as vistas das que se pode gozar, aínda que ese día, o 12 de agosto, a atención estará centrada no ceo. É increíble, pero bueno, es un acontecimiento único, o sea que cabe de esperar que venga mucha gente. Hai auténticos fanáticos dos eclipses solares, de aí a importancia de contar cunha reserva hoteleira que asegure que se vai poder gozar deste fenómeno astronómico. Neste hotel de Viveiro recibiron unha petición cunha antelación insólita. Xa fai 2 anos tivemos unha petición de reserva para o eclipse, si unha axencia estranxeira, pois temos esa anécdota que xa solicitaba habitacións e a ocupación a verdade que xa é moi alta. A promoción de Galicia como lugar idóneo para ver o eclipse de sol do 12 de agosto disparou as reservas. Eu penso que a raíz de Fitur, que deuse un pouco máis en valor todo este eclipse que vai ser único hasta dentro de moitísimos anos. En Galicia non volveremos ver tal fenómeno ata o ano 2180. Conciliar a marcha nocturna co descanso dos veciños é un desafío para as cidades. Na Coruña, o Concello iniciou unha campaña de concienciación coa que atallar este problema nas zonas de ocio. Este é o teu sinal. É a mensaxe que se pode ver nas rúas das zonas de ocio nocturno da cidade da Coruña para concienciar de que hai que divertirse respectando o dereito ao descanso. Paréceme ben, é unha boa medida, claro que sí. Educación e respeto e civismo, non? Se alguén non o ten claro, pois bueno, un recordatorio, non está mal. Para la xuventude que sale, yo es que ya hace años que no salgo, entonces ya me pilla... Pero sí, puede ayudar, sí. Yo creo que sí que podría hacer efecto que la gente pues al final también sea un poco más respetuosa, que una cosa no quita la otra, que puedes ser una zona de ocio, pero igualmente también hay que respetar que hay gente que vive que también necesita descanso. Bueno, eu son algo pragmático, non creo que as pegatinas no chan cambien eso, pero bueno, está ben, concienciar a xente.
a ver si funciona. Esperemos que sí. Pola zona da Rúa Galera, a contorna do Obelisco ou o Orzán, a campaña esténdese onde hai máis actividade hostaleira e se concentra maior número de persoas. Yo creo que está muy bien, también podrían hacerlo en otras zonas, ¿no? No solo en el centro, para que tenga el privilegio la gente de aquí. Me parece una medida buena para ellos, pero también para otros barrios que tienen los mismos problemas. A iniciativa é froito de meses de diálogo entre o Concello, Hostalaría e asociacións veciñais. O obxectivo, acabar cos berros, o consumo de alcohol na rúa e manter limpos os espazos públicos. Porque non facía falta que se pusiera eso para non ir gritando, etcétera, etcétera. Si tenemos pues educación, cultura y formación, no hace falta poner ningún cartel, ni ningún adhesivo, ni nada por el estilo. Creo que é máis cuestión de poñer unha zona de ocio, ubicar a todo ocio nun lugar, pero bueno, é complicado. Porque pasalo ben pode ser compatible co descanso da veciñanza, sempre que se faga con respecto. Rematamos, quedan xa con Marta de Arriba o Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.